O BNG logra por unanimidade sacar adiante a súa proposta para poñer en marcha un plan de rescate da hostalaría. A iniciativa foi presentada polos nacionalistas no Parlamento galego co obxectivo de reclamarlle á Xunta un maior esforzo para salvar o sector. A proposta do bloque contempla axudas inmediatas e a fondo perdido. Neste momento, un dos problemas máis urxentes e do que depende a supervivencia de gran parte do sector é a falta de liquidez. E así nos lo transmiten dende diferentes asociacións de hostelería. Liquidez imprescindível para compensar en parte os meses de perdas continuas e manter abertos os seus negocios ou incluso manter as súas familias. Os nacionalistas indican que esta iniciativa non impide o desenvolvemento de outros plans de apoio ao sector. Creen que sería compatible, por exemplo, co plan de cooperación anunciado pola Xunta, que aínda está pendente de ser consensuado coas deputacións e os concellos. Por moito que se acurten os tempos de necesario diálogo entre administracións para acabar un plan de consenso xusto e equilibrado que exixa un esforzo orzamentario acorde coa capacidade de cada administración, e por moito que unha vez acadado o acordo se axilice a tramitación e concesión das axudas, estas non serán inmediatas, tardarán un tempo. E precisamente o que non ten gran parte do sector é tempo. Precisan axudas directas xa. Os socialistas coinciden co BNG en que as axudas da Xunta ao sector están a chegar tarde. Os populares, pola súa banda, manifestaron o seu apoio á iniciativa dos nacionalistas porque, segundo din, están de acordo en seguir impulsando liñas de axuda á hostalaría. O goberno autonómico do señor Feijóo chegou moi tarde coas axudas. O Diario Oficial de Galicia publicou o 27 de novembro as ordes de axuda para microempresas, traballadoras, autónomos e hostelería. Xa pasaran 9 meses dende o inicio da pandemia. 9 meses. Creemos que é importante que todos traballemos xuntos e que deixemos de utilizar isto para ver si pelexamos por un puñado de votos, que é o que está facendo permanentemente o Partido Socialista. E eu creo que é un erro. É un erro, porque hai moita xente pasando o mal, e especialmente os autónomos, os hosteleiros. A proposición non de lei presentada polo Bloque inclúe estudar os criterios de adxudicación destas axudas para que vayan acordes coa situación de vulnerabilidade real dos negocios.